A partir do século XVI, Cangas empeza a ser citada como vila. Constrúese a igrexa e outros importantes edificios como o hospital. A comezos do século XVII, uns piratas turcos saquean e queiman a vila. Levará moito tempo recuperarse desta desfeita. Viñeron os mouros arrenegados, lá de moi lonxe. Todo arrasaron, e estaba el, alá para moi lonxe. Quen fora galgo, quen fora pásaro, quen fora vento. Entre 1619 e 1628, moitas mulleres de Cangas foron xulgadas por suposta bruxería. Este foi o caso de María Soliño, que foi acusada de mega por pasear sola de noite pola praia. Hoxe en día sabemos que foron víctimas da invención dos inquisidores. Por os camiños de Cangas, a voz do vento xemía: ai que soliña quedaches, María Soliña. Nos arales de Cangas, muros de noite se erguían: ai que soliña quedaches, María Soliña. As ondas do mar de Cangas, a cedos secos traían: ai que soliña quedache, María Soliña. As gaivotas sobre Cangas, soños de medo tecían: ai que soliña quedache, María Soliña. Baixo os tellados de Cangas, anda un terror de auga fría: ai que soliña quedache, María Soliña. En 1702, Cangas é testemuña da batalla de Rande. Enfróntanse barcos ingleses e holandeses aos franco-españois que chegaban de América cargados de inmensas riquezas. Estes tesouros foron inmortalizados por Julio Verne na súa novela 20.000 leguas de viaje submarino. No ano 1711 constrúese a capela do hospital. No ano 2002 será trasladada e reconstruída nos xardíns do Sinal. A partires do século XX aparecen as fábricas conserveiras. No ano 1942 inaugúrase o enorme complexo conserveiro de Masó, que chegará a ter máis de 1000 postos de traballo. Entrará en crise e pechará no ano 1985, rematando así cunha das conserveiras galegas máis importantes.